E esta botella. Estos ladrillos. E este bolso. Foron unha vez madeira? En serio? Sí, como es? O que pode saír da madeira ás veces sorprende. E ese proceso comeza aquí, no bosque galego. Durante anos deixamos medrar as árbores ata que a madeira chega aos serradoiros. Aquí serrámola, clasificámola e cepillámola. E deste proceso de cepillado saen milleiros de virutas. Estes pequenos anacos de madeira teñen centos de posibilidades. E o teu reto é descubrilas. Podes empregar as virutas noutros ámbitos? Comercializalas dun xeito novo. Transformalas en algo distinto? Dalle unha volta, porque isto só son virutas ata que a imaginación de alguén lles dá outra vida. Atréveste a ser ti?